queremos apoiar esta proposición non de lei. Vimos denunciando tamén desde a nosa entrada no Parlamento a falla de medidas reais, a ausencia dun plan orzamentado correctamente, e enxerar de todas e cada unha das medidas sociais e económicas que está a tomar este goberno e o goberno central, que é o único que están a afondar máis na desigualdade entre homens e mulleres. Educación, hai moitos puntos na iniciativa, trataré de tocar algún máis importante. A iniciativa propón avanzar na coeducación, ou vais ver iniciar o camiño, porque o que leva facendo o Partido Popular é retroceder o mínimo que había de avances educativos, cunha lei LOMCE que permite a financiación da segregación, da educación diferenciada, antítese da igualdade e da coeducación, cunha lei que elimina a posibilidade de contidos educativos de coeducación, e cun recorte de 389 millóns de euros en Galicia en educación desde o ano 2009. Ausencia total de políticas de educación sexual regrada, e iso sí, obviamente, ano 2013, 175.000 euros de financiamento para colectivos antiabortistas. Todo isto cando incluso o dende o Parlamento Europeo, fundamentalmente conservador, emitiron unha resolución neste ano 2014 da Comisión de Loita contra a Violencia Exercida sobre as Mulleres, que solicita aos Estados membros concebir, aplicar e evaluar plans globais incluindo educación pública, con formación do profesorado e dos outros profesionais. Nada do que se está a facer aquí. 19 de maio de 2014, en comparecencia, dixo o señor Rueda, hai que aumentar as accións no eido educativo. Supoñemos, polo tanto, que non terán problema en aprobar esta iniciativa. Prestacións. Garantir as prestacións para as mulleres víctimas de violencia machista durante todo o ano que posibiliten a independencia real. Evidentemente necesario. Imposible independizarse dun maltratador sen axudas económicas, sen emprego, sen nada. Sobor de todo, se hai fillos ou fillas ou dependentes polo medio. Xunta de Galicia, pois que pasa? Diminución do salario da liberdade, diminución do plan Aluga, diminución dos beneficiarios das axudas periódicas, ten un informe. E sobre a Risga, por exemplo, que sufre meses de retraso a pesar das iniciativas aprobadas neste Parlamento, aquí non sabemos absolutamente nada, porque na Comisión de Igualdade, porque é evidente que, segundo a lei, a concesión ás víctimas é prioritaria e, por lo tanto, debería estar a facerse antes, pero na Comisión de Igualdade, curiosamente, preguntamos polo prazo e que se estaba a demorar e non se nos dixo nada, non se nos contestou ni se nos deu os datos que pedimos, como habitualmente esa comisión, a verdade é que, por agora, salvo alguna comparecencia, está tendo nula utilidade. Emprego. Pois menos mal que é prioritario, señora Oviña, porque esta resolución a que antes mencionei do Parlamento Europeo precisamente indica algo que se mella obvio pero que o goberno despreza. No seu apartado E indica que a extrema pobreza incrementa o risco de violencia e a explotación impide a plena participación das mulleres en todos os ámbitos da vida. Apartado F da resolución europea nos di que reforzando a independencia, a participación económica e social se reduce a vulnerabilidade ante a violencia de xero. E que temos? Reforma laboral con despedimentos, despoles de convenios, paro, precariedade laboral, feminización da pobreza, medias jornadas como única alternativa laboral, destrución do emprego público, onde somos tamén maioría as mulleres. Menores, importantísimo, sanidade, esencial, cada vez menos persoal, menos tempo para atención e, polo tanto, máis dificultades na detección de casos de violencia de xénero. Xustiza. 10 anos da lei. Que avaliación fan vostedes da aplicación? Solicita a proposta unha dotación de xulgados especializados e mellora nos protocolos de actuación e nos medios humanos e materiais. A memoria do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia do ano 2013 destaca precisamente que no ano 2013, igual que no 2012, dada a precaria situación orzamentaria, non se creou ningún órgano novo xurisdiccional. Que non se cubren plazas vacantes nos xulgados e sobor de todo licencias por enfermidade do persoal auxiliar. Con estes mimbres, señorías, na Comisión de Igualdade, o director xeral de Xustiza reflectiu, ademais, a amortización de plazas en xulgados civil e de paz, denunciando a reducción de cargo de persoal.
Mención aparte merece a grave situación de Imelga, con falla de persoal, a situación das gardas, do rexistro de casos e das listas de espera. Non me queda moito tempo, asociacionismo moi importante, comunicación moi importante, non sabemos por que se sigue financiando en día medios de comunicación que promoven a trata con seus anuncios de prostitución, incumple seus artigos 13 e 14 da Lei 7/2004 da Lei de Igualdade, linguaxe non se exista, non se cumple, etc. etc. Resumindo, o goberno obvia que a violencia e desigualdade é inherente tamén ás políticas que están a practicar e, polo tanto, as mulleres seguimos doblemente explotadas, como sempre, polo neoliberalismo e tamén polo patriarcado.